Despois de 12 días de intenso traballo, os dispositivos de busca por terra, mar e aire deron remate na tarde de onte. Francisco Sánchez, un dos membros de Protección Civil de Ribeira, comentou esta maña que polo de agora se vai tomar un descanso de entre 2 e 3 días antes de celebrar unha reunión na que van participar integrantes de Protección Civil de Boiro e Ribeira, así como outros integrantes do Concello para proxectar un plan de busca por terra. En principio o que temos pensado é dentro de tres, catro días reunirnos a xente de Boiro, do Grupo de Emergencias de Boiro e xente de Protección Civil de Ribeira e dar unha última pasada pola costa. Nos xa temos de moi claro desde o principio que a zona que podíamos dedicar a búsqueda era a, que vai entre Punta Couso e xuño aproximadamente. A esperanza de atopar a Santiago e Antonio Mariñeiros do Bateiro, paquito número 2 sin estrado o pasado martes de 16, quedou na costa. O alcalde de Boiro comentou que co paso dos días a esperanza de atopar aos homes vai minguando, pero se ainda cabe a posibilidade de recuperar aos corpos vai ser grazas a busca. Bueno, as familias, bueno, evidentemente, estuaron tamén traballando intensamente todos os días membros das tres familias afectadas por este siniestro, por este accidente e, e bueno ya, claro, tamén estaban perdendo as esperanzas, estaban tamén cansos van asimilando que xa esta situación, que é unha situación complicada eh, a búsqueda por mar buscar tres personas no mar é moi, moi, moi complicado porque o mar é moi grande con unhas profundidades tremendas de máis de 40 metros eh, con unha situación pedregosa tremenda de moitas furnas, de moitos ocos eh, a búsqueda fai eh, complicada non? Eh, os veciños, os, os familiares pois tamén bueno, van perdendo o ánimo pouco a pouco como xe iba dicindo, van asimilando eh, tan, bueno, como moitos casos non, que xa sucederon aí eh, encontrarlos non vai ser nada fácil No faro de Corrubedo esta mañá tampouco estaban os familiares das víctimas tan só algúns curiosos que se seguen acercando ás inmediacións